es cierto que en algún caso se teñen concebido plazas para dar unha saída, un horizonte de saída aos nenos con necesidades educativas especiais unha vez rematada a escolarización obligatoria, pero tamén temos que recoñecer que a situación do rural neste caso é dista moito de ser a ideal, e o Concello de Monforte, referido a todos os concellos, a toda a bisbarra, tiñan as necesidades máis que evidentes nesta materia, e si precisamente as familias facían esta demanda era porque non atopaban espacios, lugares e ámbitos de formación para os seus fillos, non? A miña pregunta, e por eso prefiro reservarlle todo o tempo para a súa segundo turno, tiña unhas intencións moi claras, é dicir, se hai un proxecto, cal é o contido do proxecto, deu algunha pista, pero a realización dun proxecto implica unha serie de prazos que nos gustaría saber cales son esas previsións, en que horizonte traballa o goberno galego para que esos espacios estén disponibles de xeito efectivo para as familias e para os rapaces e rapazas afectadas. A cuestión das prazas ten que ver coa concreción do número de alumnos que cada ano rematan estudios neste centro de educación especial, e polo tanto é moi sinxelo facer unha previsión a medio plazo de cando, de xeito inmediato, o centro estará saturado. Relativamente é sinxelo facendo un percorrido cara 5, 6 ou 7 anos atrás. E en canto ao tipo de persoal, ten moitísimo que ver co número de persoal que ten pensado, número de traballadores que ten pensado invertirse neste centro, e tamén co enfoque, insisto, que nos gustaría que teña o centro, de xeito que non perda esa perspectiva formativa. Na súa intervención, nos datos que nos coñecemos, se vislumbra un enfoque fundamentalmente ocupacional, laboral, por decilo de alguna maneira, non? E nos creemos que isto suporía unha IVA importante para a formación, para a evolución destes rapaces e destas rapazas. E sobre a concreción da resposta a este punto, ainda que sei que se llegou todo o tempo, tamén hai unha cuestión que nos preocupa, e é que sabemos que estamos en ano electoral, estamos prácticamente en un goberno de elección, e somos coñecedores de que se están a facer un montón de anuncios, de compromisos moi antigos, pero que temos serias dúbidas de que se vayan a concretar no curto prazo. No noso caso entendemos que sería ideal que fora para o curso que ven. Non sei exactamente cales son as previsións, máis nada de momento. Gracias, señor Vázquez.